E seguimos falando de cultura, o arenteiro fotográfico segue en marcha. Neste caso, temos que anunciarles que estes próximos días son os últimos para desfrutar das 12 primeiras exposicións que están activas actualmente. O próximo lunes, día 15, renovaránse e contaremos con 12 exposicións novas. Oxe, falamos co seu presidente sobre as dúas exposicións que hai agora mesmo no Auditorio Manuel María. O próximo lunes, día 15 de novembro, as exposicións dentro do Orienteiro Fotográfico mudarán. Neste primeiro mes, 12 exposicións están espalladas polo Carballiño, ubicadas na casa do concello, no asador Veracruz na rúa principal, no casino, no aparta hotel Arenteiro, no pazo da Almuzara, no Peñasco e no Plaza, nas galerías Ango, no multifuncional Enchantada e en Cosaga. Agora mesmo no Auditorio Manuel María tópase a exposición do autor catalán Manel Puigcerver chamada Cautividad y Liberación. Este fotógrafo centrase nos desnudos femeninos e esta exposición amosa unha nova tendencia moi interesante, segundo Manuel Blanco, o presidente do Potiños. A exposición dun artista catalán, Manel Puigcerver que xa estuvo fai dous anos con nos, conoce, este ano quiso mostrar unha nova colección de fotografías, é un home que eh fai fotografías de desnudos, preferentemente femeninos, pero este ano os as fotografías, como podedes observar, son fotografías con velos, eh, en fin, buscando outro tipo de motivación, non? Eh, de feito, pois eu creo que eh é moi interesante ver a evolución incluso de que van tendo as súas fotografías. Esta exposición podrá disfrutarse este fin de semana, compartiendo espacio con otra de temática muy diferente, a muestra elaborada por la Asociación de Nenos, Nenas y Mozos con Diabetes. Exposta, como digo, vai estar exposta hasta o día 15 eh, e a partir desa de de data pois vamos a cambiar e vai vir aquí unha exposición de fotosíntesis dourense. Eh, Manel é un home que trata moi ben a, a fotografía de, de desnudos, trata moi ben o que é o retrato, trata moi ben a luz, eh, bueno, e é moi interesante compensamos este, digamos, esta fotografía con outra colección de un grupo que anedia que de, de xente con, con problemas de diabetes eh, vai estar tamén exposta aquí por lo tanto, eh, invitarvos a que pasedes por aquí, o multifuncional vai estar aberto o sábado e o domingo de 6 a 8 e media eh, invito vos a que pasades por aquí que comprovedes, ademais, o choque un pouco das dúas coleccións que vos pode chamar a atención.